Eu son Brais Pombo, teño 25 anos, son actor de teatro físico, teño unha compañía de teatro que se chama Mevadeus. Eu son Fran Rodríguez e son un artista multidisciplinar que movo bastante entre as artes visuais. Brais e eu somos da mesma aldea que se chama Traspielas, que está no concello de Fornelos de Montes, é unha liña de 20 casas no interior de Pontevedra. Este proxecto nace porque, a nivel personal eu tamén estou traballando nunha longa documental sobre a comunidade no rural galego. E nesa investigación, tamén falando con Brais, con outra artista da aldea, música, que é Su Garrido Pombo, chegamos a unha historia que era do basurero, cando quixeron pôr a basura no monte ali, na aldea, pero non a basura nosa, sino a basura de Vigo e a basura de Redondela. Contáronos como eses veciños, os que, miña abuela, os nosos veciños, os meus pais, pararon a basura e que quixeran pôr o basurero aí, estando na carretera, parando os camións ou indo a reventar reunións. A mí pareceu unha historia como moi potente, porque esa idea de, a comunidade en ese momento era tan forte que puido parar isto. Porque a terra hai moito tempo que quedou aí dos nosos antepasados e nunca tuvo outros dueños máis que todos os veciños en man común. Miña nai tuvo que ir a marchar a traballar a un lado, meu pai ao Porriño, a de outro lado, non estamos aquí xuntos. Empeza a haber unha canteira, outra canteira, hai plans de eólicos, e xa ninguén se entera moito de como pasan as cousas. Aquí a comunidade era tan forte, pero de repente pasan 15 anos e xa non hai esa resistencia. Pensei en coller isto e facer algo con el. Por un lado pensei xa nunha obra de teatro, logo tamén pensaba a nivel de intervención incluso de escultórica, porque pareceme que ten como ese carácter de ese poder tamén, e de rexistro documental en fotografía. E fixen un pouco todo, comentei a Brais, e Brais díxome, estaría guai facer isto, teño tamén ideas, podo aportar, porque el tamén, coa súa compañía e tamén no que traballamos, pensamos que hai un punto aí común. Foi moi guai, porque claro, eu coñezo a Fran de toda a vida nun contexto de no verán xogando, sair de festa no verán, ou algo totalmente afastado do ámbito cultural ou artístico. E de repente, despois de toda a vida estando xuntos, atoparnos neste contexto, foi como, ostras, temos que coñecernos nesta linguaxe. Vexo a Fornelos dormido, non espabilan con nada, nin sequera se despertan co esterco pé da casa. En troques, eu só vos pido que botedes unha ollada. A este aire tan limpo, a esta juña tan clara. A verdade é que as residencias estivo moi ben porque as 2 primeiras semanas na Cidade da Cultura foi como empezar a ver onde están os puntos de unión, exploración total de ideas, de crear unha estructura dunha peza e de, descartar un montón, e logo a última semana aquí xa foi materializalo todo, velo técnicamente. Hai unha escena na que eu construo un espazo sonoro en directo, simulando un pouco como os sonidos naturais e como empezan as maquinarias a entrar como se empeza a enturbiar esa situación. E logo eu personifico un pouco a loita da xente, e Fran aparece con ferralla que existe no noso monte real e empeza a invadir todo o escenario con iso. E iso vai afectando tamén como un movimento. Aí é como un momento moi visual, no que se ve como todo perturba a loita veciñal. O ideal sería que pudiese evolucionar, atopar a maneira de ter como axuda, material, financiación para poder evolucionar isto a unha peza quizáis máis grande, con máis persoas. Sí, claro que de feito, dunha parte ahora mismo estou no escenario, pero a min, claro, sempre pensei de eu fora do escenario. Eu cando imagino certas cousas que houvese máis xente, que houvese como, máis investimento en certas cousas. Ninhen dijo que non sabe nin afirme o que non viu. A mí que me parece moi interesante as residencias para iso, con respecto a outras residencias, é que está guai a liberdade que hai. Ter tamén a oportunidade de vir aquí todas as mañás cuns técnicos que están ao teu servizo para este proxecto, realmente foi un luxo. Residencias para iso ten lógica o nome, porque foi maravilloso.